Outro monográfico de hoxe, que, como xa vos comentei pola mañá, é o número 39, recuperando o patrimonio da transición democrática. A mí tócame presentar a Emilio Grandío Seoane, o que, agradezolle moito como coordinadora da sección que organizara este encontro. E tamén, desde o Consello, todo o traballo que están elaborando en relación con este convenio, que tamén comentei pola mañá, é o investigador principal do convenio de colaboración entre o Consello da Cultura Galega e Hispona para digitalizar, difundir e poñer en valor o Fondo Miguel Gutiérrez de Publicística Política, como xa comentamos pola mañá. Ben, Emilio Grandío, o profesor Emilio Grandío é profesor titular da Universidade de Santiago de Historia Contemporánea, está acreditado como catedrático e está especializado na Segunda República, no franquismo e a transición, onde coordina varios proxectos e redes de investigación sobre a historia política do século XX e na actualidade dirixe o Grupo de Investigación Hispona. É autor de numerosos libros, entre o que eu, precisamente pola temática do encontro de hoxe, destacaría La transición en Galicia do ano 2015. Neste momento, ademais, ten unha actividade importante en relación a todo o que ten que ver coa memoria democrática, porque está detrás da elaboración de varios informes en relación á actualidade patrimonial que ten que ver con esta memoria democrática, como os informes históricos xurídicos sobre o Pazo de Meirás da Deputación Provincial de Coruña, que, como sabedes, neste momento volveu a mans públicas, o informe histórico sobre a permuta e posa da Casa Cornide polo Concello da Coruña e é presidente do Comité de Expertos polas Estatuas do Mestre Mateo, unha colaboración entre a Xunta de Galicia e o Concello de Santiago do ano 2021. É membro de varias redes de investigación nacionais e internacionais sobre fascismo e transición democrática, ademais de participar no proxecto Nomes e Voces 2006-2013 e dirixir proxectos como Xeración Perdida a Coruña ou Xeración Perdida de Pontevedra. É investigador principal do proxecto financiado pola Secretaría do Estado de Memoria Democrática, Ministerio de Presidencia, para a elaboración dunha base de datos, mapas e roteiros, publicacións e material pedagóxico sobre os lugares da memoria en Galicia. E actualmente está ao cargo da preparación da exposición sobre a Escuela da Democracia en colaboración coa Fundación Pablo Iglesias, Universidade Autónoma de Madrid e Universidade de Santiago de Compostela. Non me quero estender porque xa vamos mal de tempo, pero quería traer a colación dúas frases que se comentaron pola mañá, precisamente na conferencia de Antonio Rivera. Unha decía que la historia tiene una exigencia de complejizar con preguntas para llegar más allá. Me parece moi importante e, nese sentido, tamén está en relación este proxecto que hoxe nos presenta Emilio. Eu, como arqueóloga, para min a materialidade é outras das fontes que explica os feitos históricos e axuda a construir eses relatos e, precisamente, o que nos mostra hoxe Emilio a través deste fondo documental do arquivo de Miguel Gutiérrez é moi importante para completar esas fontes que veñan a partir das fontes escritas e de outro tipo de elementos. Por lo tanto, eu, como dixen ao principio, agradezo a súa tomar as rendas de levar a cabo este encontro, que para nós é importante porque, como decía pola mañá, ten moito que ver coas celebracións deste ano do 40 aniversario do Consello da Cultura Galega, que ten que ver co Estatuto de Autonomía e que ten que ver coa transición, como vimos pola mañá. Sen máis, todo teu. Gracias, Rebeca. Supoño que se me escoita. Sí. Ben, antes de nada, xa o dixen pola mañá, na inauguración das xornadas, evidentemente agradecer tanto ao Consello como á sección de Patrimonio, como, evidentemente, a todos os ponentes que tiveron o esforzo de estar aquí, para todos que despois tamén teñen que intervir. Agradecer este convite, agradecer o convite que se lles fai e que viñeran, porque eu creo que é algo que deberíamos ter en conta. O propósito deste encontro son dous. Un, se queredes máis concreto,
que o de, digamos, visualizar o esforzo que fai o Consello da Cultura Galega respecto á recuperación do noso pasado. Creo que iso é importante e en eso estamos. Pero, por outro lado, o segundo dos, non necesariamente o segundo por orde, é precisamente falar dese pasado e ser capaces de entender que ese pasado o fagamos do individual e da memoria o colectivo. É dicir, que se seamos quen, a través dos historiadores, evidentemente dos profesionais do pasado, de ser capaces de atraer toda unha serie de material que está por aí disperso, que está disperso e que moitas veces non se lle presta a debida atención. Moitas veces non se lle presta a debida atención porque creo que dentro do ámbito da academia quizás lle temos que prestar máis ollos ese sentido. Non? Temos que ser capaces, eso que nos chaman, que moitas veces nos sorprende tanto das exigencias dos, digamos, dos proxectos europeos e de todo o que ten que relación con Europa, deso que se deben chamar retorno social e que nos solaba chino. Bueno, pois eso é absolutamente necesario, estamos vendo no día de hoxe. Non? É necesario retornar á sociedade, á democracia, ás bases da democracia e como se construir. E canto máis se aprenda sobre iso, moito mellor. Ben, o que veño presentar aquí na miña ponencia, bueno, tivemos algún par de dificultades técnicas. O que vades estar vendo aquí é que Rebeca ten a boa vontade de ir pasando unha a unha. É unha pequena mostra do que xa temos digitalizado e que teremos moito máis neste proxecto. Este proxecto, a temática da propaganda política que vimos a vir a recuperar con este convenio que temos entre o Grupo de Investigación Hispona e o Consello de Cultura Galega, realmente nos retrotrae a unha maior realidade. Non estamos falando xa dunha transición da que só escoitamos os seus ecos a través do escrito negro sobre blanco, fundamentalmente vencellado por e para as élites, senón que estamos falando do esforzo colectivo de moitísima xente que queda de maneira anónima detrás. Isto foi recollido nesta colección particular, pero tamén hai moitas outras. Como tamén hai moitos outros testemunhos que aínda están vivos. E que, pasado o tempo, temos que ter en conta que o acometemos a función de recuperalos ou, se non, vanse perder como nos pasou cos anos do franquismo. Creo que esta sociedade necesita isto, non? E necesita, sobre todo, falábamos hoxe pola mañán, de que é importante do método científico. Claro, pero o método ten que facerse con fontes. Se non se fan con fontes, se non hai acceso ás fontes destes anos, e para colmo, as que temos e podemos recuperar as perdemos, evidentemente vamos a perder parte do noso pasado, que xa digo, neste presente comeza a ser importante. Ben, quedan moitos no camiño. Eso que se dan chamar nos libros que tratan este tema dos etcéteras, non? Nomes e apelidos, pero despois hai moitos etcéteras, moitos máis cando repasamos este. Por que? Por ausencia de fontes, sen dúda ninguna. Hai que ter en conta que este período, isto tamén se comentou hoxe pola mañán, pero hai que insistir nelo, é un período que non sabemos o final, pero que é un período cargado de incertidume, cargado de pasos en falso, cargado de arriscados proxectos, cargado tamén de fracasos, seguro que hai fracasos tamén, e deberemos, é mellor, coñecelos. Está marcado moito máis pola incertidume que polo consenso, que falábamos hoxe pola mañá, moito máis. Onde empeza a transición? Onde acaba a transición? Arias Navarro é demócrata? Suárez é demócrata? Bueno, estas son preguntas que agora mesmo, a tenor das fontes, son bastante fragmentarias a hora de desenvolvela. Creo que, ou, por exemplo, a propia monarquía, non, como herdeira directa do réxime franquista. Non? Temos que solventar. Ben, esta historia, a historia de recuperación deste fondo, xurde da vontade, xa digo, vontade individual de persoas, ninguén máis. Ao final desta intervención, quero ler, non pode estar aquí Miguel Gutiérrez por motivos laborais, pero quero ler finalmente unha carta que me deixou para decir o seu sentir respecto desto. É xente como Miguel Gutiérrez que dende os 13 anos comeza a quitar cartaces das paredes e continúa ata hoxe. 40 e pico anos despois. Bueno, para moitos, eso pode ser considerado, se se ve dende fora, como algo original, como algo moi singular, como unha afición, incluso como unha obsesión. Desde logo, debidamente encauzado, creo que nós,
que sabemos toda a potencialidade que poden ter este tipo de imaxes, este tipo de arquivos, deberíamos prestarles máis atención. Simplemente prestarles máis atención. Despois serán mellores, peores, pero prestarles máis atención. Para mí, Miguel é un síntoma. Miguel o coñezo, pero Miguel é un síntoma. Para nós son persoas absolutamente necesarias, que debería facernos reflexionar sobre cal é a nosa posición respecto deles, respecto dese pasado que debemos procurar. É útil para o noso futuro, deberíamos reflexionar sobre isto, é útil para o noso futuro seguir a ter esta grande distancia da academia coa sociedade? É unha pregunta a reflexionar, porque nesa sociedade aparecen cousas deste estilo. Como verificamos ese retorno social do que falaba anteriormente? Realmente facemos ese retorno social? Realmente o facemos con todas as potencialidades que temos? Simplemente isto. A súa experiencia previa, ata chegar a contactar con nós, foi unha exposición local, nunha agrupación política local na cidade da Coruña, das súas pegatinas, que ten, para que vos fagades unha idea, ten 40.000 pegatinas, só en pegatinas hai un número de 40.000 pegatinas, e fixo unha exposición nunha agrupación local, porque insistiu moito en facela, que se fixo dunha maneira moi rudimentaria, con tablóns, etc., e pegando as pegatinas de maneira máis casi composite, para entendernos, pero que desto facía 10 anos. É dicir, dende fai 10 anos, ninguén está en redes, é dicir, o podedes teclear en calquer momento. Está visible. Outra cousa que lle prestemos atención, pero está visible, non é banal, é algo que se pode desarrollar como ler moitas outras. Ben, tras coñecer o seu fondo, tras entrar en contacto con él, decidímonos, dende o Grupo Hispona, tentar valorizar este fondo. Levamos feito por agora dúas exposicións que funcionaron moi ben. Unha con este material, unha no Concello da Coruña, entre outubro e novembro de 2021, e outro na Universidade de León, precisamente como acto tamén ao redor do Congreso de Investigadores do Franquismo en novembro do 2022. Material daquela maneira, collendo, xa digo, estamos falando de unha documentación de miles de ítems, vale? Pero collendo aquelas cousas máis significativas, aquelas cousas máis recoñecibles ou aquilo que nos apetecía facer nun relato moi xeral. Pero importante, sen dúbida, vai resultar polo que estamos aquí. A intervención do Consello da Cultura, no futuro vai a ser eso, a intervención do Consello da Cultura respecto deste convenio. Porque isto vai quedar aberto. Non sei se ao mellor me anticipo moito, pero creo que en pouco tempo, non sei se o podo decir ou non, pero creo que en pouco tempo, menos do que pensamos, xa estarán aberto, aínda que sigamos suministrando moitos máis ítems. E, de feito, ao final desta intervención tamén comenzaremos a ver como o Consello da Cultura Galega comeza a traballar neste fondo. O convenio é por un período de 3 anos, cuestións administrativas, evidentemente, nos levaron casi a reducilos a 2, porque empezamos realmente en outubro de 2022, e que xa desde aquela pretende, o que dice o convenio, que pretende a comunicación pública e a posta en valor mediante digitalización, catalogación, estudo e divulgación desta colección, integrado por materiais de propaganda política impresa empregada en Galicia durante o período histórico da transición e consolidación democrática. Este fondo vai ser o que traballemos co convenio, vai ser solo o fondo galego ou que se presentar en Galicia, ende que fora producido noutros lugares fora de Galicia, ata o ano 2000, só ata o ano 2000. Pero este fondo ten máis. Ainda outro día me comentaba Miguel que sigue recuperando cousas e sigue nese proceso de colección. E temos moito máis. Ordenación e catalogación e comunicación deste fondo. Ben, acometemos entón un proceso. Como empezamos? Ben, o primeiro era comenzar a aterrizar sobre a digitalización. O Grupo de Investigación Hispona coloca, o persoal, coloca os aparellos e poñémonos mans á obra. Non se vai facer únicamente a digitalización isto, senón que haberá outro tipo de actividades e accións desenvoltas a partir desto. Un catálogo, unha colección digital online e tamén outras situacións máis concretas a estudar. Na actualidade, estamos xa preparando a Fundación Pablo Iglesias contactou con nós para, entre os fondos da Fundación Pablo Iglesias, os de Miguel Gutiérrez e outro coleccionista privado de Madrid,
en colaboración tamén coa Universidade Autónoma de Madrid, facer unha exposición que se inaugurará en maio deste ano, que ten como tema Escola da Democracia, 45 aniversario da Constitución Española do 78. Vale? Esa exposición que estará na Corrala en Madrid, no recinto da Corrala en Madrid, entre maio e xullo de 2023, é unha das accións. Pero posiblemente, se somos capaces, aínda que está en proceso de verificación total, tamén a teremos a finais deste ano esa exposición na USC aquí no Pazo de Fonseca entre novembro e decembro de 2023. Quero dicir, as potencialidades deste fondo son enormes, como moitos outros fondos que hai por aí, que simplemente hai que buscarlle esa rentabilidade e buscar a maneira de operar con eles. Ademais, xa digo, hai distintas iniciativas, a utilización do Consello para as súas propias publicacións, etcétera, etcétera, que poderemos seguir facendo a partir da digitalización. Levamos, xa digo, 3 meses. Se divide aí toda unha serie de... Fixemos unha base de dato propia, totalmente vencellada ao que xa ten o Consello da Cultura, e listado de etiquetas, listado de indexación, etcétera, etcétera. O fondo resultante, bueno, o que temos agora mesmo xa digitalizado e xa totalmente, digamos, picado e metido na base de datos con toda a información cronolóxica, etcétera, etcétera, son alrededor de 1000 e pico ítems, pero temos alrededor de outros 1000 aínda sen picar, xa digitalizados. Posiblemente, a altura do verán, evidentemente, chegaremos a 2000, 3000. Mais. Ou máis, non sabemos aínda moi ben, porque posiblemente agora o proceso sexa moito máis rápido, porque ao principio tivemos que, xa digo, foi moi pouco tempo, navidades polo medio, etc. Ben, as resultas. O fondo resultante, non me quero arriscar moito, creo que non me arrisco moito. Se digo que vai ser dos máis importantes de España, sen dúbida, nesta temática. Non me arrisco moito, senón o que máis. A Universidade Autónoma de Barcelona ten no centro do Pabellón da República, ten tamén digitalizado moito neste sentido. Sin embargo, en número de ítems, dende logo, non chega. Nos vamos ter, dende logo, moitos máis. E hai algúns aspectos, como, por exemplo, o tema das pegatinas, o número das pegatinas, que evidentemente vai ser, sen dúbida, a máis nutrida colección online. Sen dúbida. De España, sen dúbida. Por suposto, isto axudará a coñecer moito mellor de primeira man aquela realidade. Ben, o propósito de todo isto é coñecer con moita maior intensidade o proceso de democratización en Galicia e no conxunto do Estado. Onde quedou o consenso? Onde quedou a vontade de transicionar? Conceptos perdidos que iremos vendo a medida que vayáis vendo estes cartaces, que non querría que fora a Rebeca manualmente que expuxera, pero problemas técnicos. A medida que vamos vendo estes cartaces, vamos vendo progresivamente unha realidade distinta. Non vamos a digitalizar únicamente cartaces, nin só pegatinas, senón tamén pasquíns, folletos informativos, coleccións de prensa, moitos dos que están por aquí, que están traballando neste convenio tamén, o saben, é dicir, o fondo é riquísimo. Posiblemente tamén se poda avanzar tamén na digitalización de materiais, todo tipo de merchandising político que poda existir, miles e miles de obxetos que nos axudan a entender como vivía aquela xente. Porque iso é, ao fin e ao cabo, do que se trata. Como vivía aquela xente, que sentía e que expectativas tiña a hora de crear unha democracia. Como xa falamos hoxe pola mañán, isto chámase transición, non se chama ruptura. E aquí hai das dúas partes, equilibrios de poder ou equilibrios de incertezas, como falábamos hoxe pola mañán. Pero, sobre todo, a cuestión é cales eran as alternativas naquele momento. Ser capaz de trasladar a través de documentación orixinal que se vivía realmente, porque non estamos xogando con que nós xa coñecemos o futuro. Eles non coñecían o futuro. Isto que se estaba construindo, e a veces se equivocaban, erraban, e outras veces acertaban, pero tiñan que construir de novo, sen dúbida ninguna, con moitos problemas, sen dúbida, porque a dictadura, dende logo, se algo coinciden todos os representantes naquel momento, aqueles que viviron aquel momento, é que a dictadura estaba moi viva, aínda que non tivera o nome, pero que a dictadura estaba moi viva e se sentía. Esa sensación, se non recollemos as testemunhas, se perde. Se perde. O medo, que é o principal elemento
co que a ditadura aguanta a súa, digamos, a súa existencia e pervive o medo non só físico, senón o medo mental, a impunidade da capacidade do Estado, se perde. Se non és capaz de transmitir esa percepción do medo, realmente, con líneas, con moita imaxe que haxa, non se vai recuperar. Ben, polo tanto, temos esas dúas partes que tamén falamos hoxe pola mañá, non? Esas dúas partes casi maniqueas, non? Esa versión sobre o relato da transición en base a homes ilustres, que, como se dixo tamén esta mañán, sai prácticamente un par de anos, 2, 3 anos despois, prácticamente da Constitución, 2, 3 anos despois, 81, 82, ata a segunda das versións, coñecida fundamentalmente a partir do inicio do século XXI, que é o que, bueno, que se pode chamar como a posmemoria disto, non? Xurdida na crise de 2008, é dicir, a crítica ao réxime de 78, sen matices, e aplicando criterios básicamente maniqueos de oposición. No medio do camiño estamos nós. Todos os que traballamos neste gremio e estamos nestes seminarios e debatimos, o sabemos. Nos recoñecemos, non temos ningún tipo de problema. Pero de verdade iso chega á sociedade? De verdade a sociedade entende que estamos nese camiño? Non o sei. Esa é a pregunta. Os tempos que corren, a verdade é que facendo esta elaboración, acordádame que os tempos que corren evidentemente son moi rápidos. Todos sabemos que os tempos actuais son moi rápidos e o presente, este presente en bucle, evoluciona dunha maneira rapidísima. O que fai un ano se facía, parece como xa, o fai, non sei, 5 anos, parece xa que pasou moito tempo. A min me recorda moito, cal non quere dicir que teña a mesma solución e o mesmo resultado, me recorda moito os homes da Frente Popular. Os homes da Frente Popular consideraban os homes que trouxeron, homes e mulleres, que trouxeron a República, vellos. Os homes do 36 pensaban que os homes que trouxeran a abril do 31 a República e as mulleres eran vellos. Quero dicir con isto que hai veces, nos períodos históricos, que os tempos aceleran dunha maneira extraordinaria. E estes son sempre momentos de cambio. Sempre son momentos de cambio. Ser capaz de ler que son momentos de cambio e que hai xente que reacciona dunha determinada maneira ante momentos de cambio polo mesmo medo cambio, tamén é interesante. Bueno, ainda hoxe que me chamaban dunha cadena e facía esta comparación. Hoxe en día hai moita xente que ten medo ao cambio e que en grande parte expresa a súa protesta dun xeito moi radical simplemente porque sabe que o seu mundo ao redor se está desmoronando. Simplemente por iso, porque non é capaz de ler nin de ver que o mundo cambia. E iso pasou nestes anos tamén. Para moita da xente que vivía nos anos 75 ata 80 e pico, nos anos da transición, había moitos que construían para ese camiño. É verdade que había unha, digamos, unha maioría que estaba detrás de que non podía volver a suceder unha ditadura, vale? Pero o camiño cara adiante non estaba escrito. Eran momentos de cambio, moi rápidos. Volvo a insistir, con moita incertidume, como hoxe. Isto nos ensina para o presente. Creo que alguén falábamos hoxe pola mañán da necesidade da pedagogía e da vontade pedagóxica para explicar isto. Bueno, pois, nese camiño creo que debemos estar. É curioso, bueno, é simplemente un dato, pero é curioso entender, como falábamos tamén das leis de memoria, tanto da de Zapatero como do 2022, 2022 non se abordou tanto, pero é curioso tamén entender a cuestión. Se ven a lei de memoria de Zapatero, con todas as cuestións vencidas a memoria, ou sobre a transición, o que queirades, a lei de memoria de 2022 de fai uns meses, hai algo que a mí me resulta moi interesante, que é a cantidade de veces que non pasa na lei de Zapatero que se utiliza a verba Europa. Europa está en todos os lados, non son polas directrices do Consello de Europa respecto do tema da memoria, etcétera, etcétera, senón porque España xa se considera Europa, plenamente. Quero dicir, non temos que estar volvendo para atrás outra vez cos mesmos temas, coas mesmas cuestións. E creo que a defensa dunha Europa que representa porcentualmente casi nada no conxunto da poboación mundial que defende este tipo de democracia, porque todo o demais é o que xa sabedes, China, Rusia, quero dicir, podemos ir por todos os lados, Sudeste Asiático, xa non falemos de África, Cono Sur,
vale? Ben, pois aquí estamos, como unha especie de reserva que queda aí, pero que temos que ser conscientes de que xa non marcamos o rumbo, pero somos unha reserva neste sentido. E temos que aproveitar, e creo que defender os nosos valores. Non é de recibo que pedagóxicamente os nosos valores fundamentais como europeos de democracia e tolerancia non estén ben expresos nos manuais de texto dos nosos rapaces. Non estén postos dunha maneira constante e prioritaria en vez de estudar outras cousas. Pero, bueno, é o que temos, por iso o comento aquí, non? Xa digo, o propósito deste encontro é precisamente tentar visualizar problemas, maneiras de poder arranxar isto ou reflexionar sobre o que estamos facendo, non? Hoxe en día. E permitideme rematar xa digo, cun escrito de Miguel Gutiérrez que me dixo que bueno, lle comentei eu que se non estaba, que me pasara un texto para falar disto, non pode estar aquí por motivos laborais, como xa vos digo. Dice Miguel, pro Nadal todos no lar. Rezaba o rudimentario cartel asinado polas mocidades da Organización Comunista de España, Bandeira Vermella, que estaba medio despegado nunha parede próxima á miña casa a finais do ano 76, e que despeguei afanosamente sen saber o valor histórico desta peza, que podería ter case 50 anos despois. Este foi o primeiro obxecto de propaganda política que caeu nas miñas mans e que aínda conservo. Meses despois, tras o referendo de reforma política, onde o gran despregamento realizado polas organizacións que saíron á palestra, algunhas cunha gran historia ás súas costas silenciada pola ditadura, tiveron un peso específico nos movimentos sociais e laborais, que nada máis se produciu o pistoletazo electoral apresuráronse a inscribirse. Iso sí, sempre me gusta lembrar aos desmemoriados que algunhas organizacións non se lles permitiu, sempre me gusta lembrar aos desmemoriados que algunhas organizacións non se lles permitiu presentarse. Outras tiveron que facelo a través de agrupacións ou coalicións electorais e non se permitiu o voto aos menores de 21 anos. O material gráfico e impreso de todas estas organizacións que tiveron unha duración efímera ten por iso un gran valor histórico. Continúa. Dende os 13 anos recompilo documentos de carácter político, sindical e social, aínda que con maior énfase e dedicación cara ao publicado nos anos 70 e 80. Cartéis, panfletos, calendarios, carnés, bonos, pins, chapas e o meu material predilecto, os adhesivos. Din os mozos que hoxe en día todos atopan en internet. Pois non é así, de ninguna maneira. Moitos dos acontecementos sucedidos a finais dos anos 70 e principios dos 80, conflitos laborais, estudiantís, veciñais, reivindicacións do feminismo, ecoloxía, obxección de conciencia, só temos constancia deles a través destes documentos. Hai que acudir a estes pedazos de papel para coñecer de primeira man o desenvolvemento dos movimentos sociais, especialmente daqueles intensos e convulsos anos, documentos que se deben dar a coñecer á cidadanía e non limitarnos ao seu almacenamento. Nese propósito, dende logo, estamos. Para rematar, numerosas coleccións levadas adiante cun esforzo voluntarista, como soe producirse neste país, están por todo o territorio. As testemunhas van desaparecendo por propia lei de vida, pero, sobre todo, o peor é que desaparecen sen deixar rastro, como pasou co franquismo que decía antes, sen que se coñeza como se crea realmente, está posto en mayúsculas, ainda que vos non o vedes, realmente a democracia que temos. Co esforzo e o traballo de moitos seres anónimos que pensaron, aínda nos tempos máis duros, que un sistema democrático, cando todo estaba en contra, era posible. Para rematar, creo que vamos a presentar era unha pequena sorpresa, pero a cuestión técnica é complicada, pero, perdón, podes dir. O que vamos presentar é a primeira das cuestións que o Consello de Cultura Galega traballa sobre este material. Esperábamos que estivera en rede xa, de feito iba a sair en rede ás 16:30. Xa está. Xa está en rede? Ah, vale. Bueno, retrasaus un pouco. Bueno, isto é un anticipo, é unha breve narración do que se pode facer a partir de aquí. O bon de todo isto é que queda aí, queda de maneira libre e queda para desenvolver proxectos non só a corto plazo, senón a medio e longo plazo. Un arquivo que permite traballar de calquer maneira sobre estes anos e de calquera das
do que se pode facer. Ben, aí, non? A ver se aquí. Dalle por aí, a ver. Aí está. Está. Malo, en modo. Non está? Sí, aí. No, pero esto é... Si quieres que nos besamos en... No quero. diferido. No. Mellor que non. No, pero digo, está aí, non? Recuperando, este sí. o encontro. No, este Bueno, pois non está. Pois a verdade é que... No, pero... No, eso é outro. No, que non é ese. Mira, eu teño aquí. O que non sei se se poderá ver. Ves, eu o teño. Sí, pero aquí non se ve. Pero teño antigo, antes de cambiar. Aí está. Ahora. Aí está, menos mal. Bueno, como vedes, se fixo unha pequena selección, vale, de cartaces con algunha temática. Estos xa están abertos, xa se pode consultar por quen queira. É unha pequena colección. Bueno, isto que fixo. Non sei que fago aquí, pero estou me perdendo. Bueno, como vedes, cunha introducción dividido en 4 temáticas, perdón, 5 ámbitos temáticos. O seu texto, algúns cartaces, todos eles son da colección, vale? Isto estará en redes, xa digo, en breve tempo, vale? E podedes, hai moitos materiais moi bons e que podedes pasear por eles, non? Os 5 ámbitos son, a ver se chego a eles, que non me acordo. Os 5 ámbitos son a fin da ditadura, é dicir, dunha maneira moi sinxela de onde se ven, que eu creo que iso é importante. Moitas veces, cando falamos da transición, poñemos o punto cero no ano 75 e realmente os que crean no ano 75 teñen que sair da ditadura. E a ditadura é das poucas cousas que moitas veces cando se explica a transición, excepto casos contados, a sensación de estar en unha ditadura poucas veces se conta, non? A segunda é a Escola de Democracia. Tiveron que, evidentemente, educar. Tamén aquí houve unha grande vontade pedagóxica. Educar en democracia, porque, sen dúbida, o que viña, por moito que colleran co boca a boca, etc., institucionalmente, non é só que se educaran institucionalmente, senón que tiñan que educar tamén as persoas como eran unhas eleccións. O recordo que tiñan era un recordo moi negativo, porque o recordo que tiñan estaba cimentado en 40 anos de entender a República como algo malo, o sistema democrático parlamentario como algo moi negativo e que non era propio de España, e, por lo tanto, había que educar a xente en democracia. Cantos libros, coleccións de todo tipo, cartaces, como vedes aquí, explicando isto, dicindo como era a democracia, como eran os partidos políticos, que partidos políticos habían fora, etc. Entre os anos 75 e os anos 78, a famosa colección ao costado, por exemplo, de manuais pequeniños, que algúns de vos supoño que lembraredes, foron fundamentais, miles e miles de exemplares. A colección de RTVE de libros, é dicir, houve unha grande vontade pedagóxica. A ver, posiblemente en comparación non fora o mesmo que cando se fixo o proceso de desnazificación na Alemania tras o ano 45, pero sí é certo que houve unha prioridade fundamental en crear demócratas, sen dúbida. Daquela maneira, certo, pero demócratas, ao fin e ao cabo. No futuro, novos partidos, todos os partidos, coa excepción do Partido Comunista, son partidos que nacen de novo, con líderes novos, con excepción de Fraga, con excepción de Carrillo, pero con líderes novos. Incluso o PSOE, o Partido Socialista, tivo que, a recomposición que houve dentro do PSOE, do socialismo despois do 78, 77, antes do 77, non ten nada que ver. A famosa unidade de todos os partidos socialdemócratas levada a cabo polo PSOE, aglutinando, traendo a todos o PSPE, o PSG, a extinción do PSG, etc., traendo a todos o Partido Socialista Obreiro Español, tremendo, non? A UCD é un partido creado ex novo
por e para. A OCDE é a ferramenta da democracia. Non hai outra. Se algo temos que darlle unha volta a cal é o carácter da nosa democracia, temos que ter en conta que o partido que irradia os primeiros valores nese sentido é a OCDE. Non é outro. Hai algún material, por exemplo, daqui da colección de Miguel, algún manual electoral dicindo como hai que votar, con imaxes e con todo, que é un material de propaganda electoral política da OCDE, con cuño da OCDE directamente, dicindo como teñen que votar 22 millóns de electores. Entón, se decía como votar. Pero era propaganda da OCDE. Vale? E isto estaba nese equilibrio entre un réximen que acaba, unha dictadura que acaba, unha administración que necesita democratizarse e unha oposición que necesita institucionalizarse. E neses equilibrios é onde anda este xogo. E, por suposto, como se chama transición, non hai, como decíamos hoxe pola mañán, unha folla de ruta prefixada, para nada, senón que se vai creando situacións de incerteza. A construción dun estatuto vencellado a construción do estatuto en Galicia, da identidade, do recoñecemento identitario galego. Este é un cartaz, por exemplo, da famosa manifestación do 4 de Nadal en Vigo, no que fracturou incluso a propia UCD e o propio PSOE, PSDG, non me acordo da cal, que ainda non era PSDG, parece, pero estaba a camiño de ser PSDG apoiou de unha maneira moi firme, con Rodríguez Pardo como secretario xeral. E a quinto dos ítems é para poñervos algúns exemplos de cousas que se van desenvolvendo, infraestructuras, sabedes, contra a autopista, cartaces evidentemente, contra a tentativa golpista, o que queda, porque tamén hai moito desto, hai moito cómic, e hai moito en sentido non tan profesional para entendernos, senón moi de base. Este, por exemplo, é un cartaz da CNT contra os teus laborais, as infraestructuras, a política local, e como eran as primeiras eleccións locais, etc. Bueno, é o tema da muller, evidentemente, o tema das eleccións locais tamén, etc. Ben, quero dicir, é un paseo inicial para empezar a chamar a atención sobre esta colección, que xa digo, que terá moito máis, cada quen despois se pode facer, evidentemente, a súa ruta. Este é unha chamada de atención de todo o potencial, ou de boa parte do potencial que pode ter esta colección. Nada máis, simplemente viña a presentar o traballo que estamos facendo, que aínda estamos iniciando, xa digo, pero que creo que pode dar un gran resultado e, sobre todo, animar a moita xente para levar adiante proxectos de investigación ou proxectos neste sentido e transmitir á sociedade, na medida posible, que, sempre se pasou estas cousas e que os períodos de incertidume forman parte da vida, non só da seguridade. Nada máis, moitas grazas. Bueno, eu só por apuntar o que decía Emilio, evidentemente, unha vez que se remate o proxecto, eso quedará como arquivo do Consello da Cultura Galega e estará disponible aínda antes de rematar, logo se irán incorporando. Ademais das actividades que se desenvolvan alrededor deste material, evidentemente, unha das cales é este Historias de ida e volta que, un pouco se presenta hoxe precisamente para acompañar esta actividade. Chegamos sustos, a pesar dos problemas técnicos, á hora da mesa redonda. Se vos parece, pasamos a ela, facemos un cambio de 2 minutos. E mentras tanto, se queredes facer algunha pregunta a Emilio alrededor do proxecto, do que sexa, pois... Sí. Sí, esperade a que vos dean o micrófono, porque como se emite en streaming... Gracias. Emilio, eu estaba vendo as imaxes e estaba flipando, porque eu teño un catálogo e
non podo aseguralo, teño na casa, tiña dous. E un volteino en Twitter, e un periodista madrileño moi coñecido pediu un exemplar, tiña dous, ahora teño un. Está cheo de pegatinas, cartéis, tal. Eu penso, non o podo asegurar, que era unha exposición do Concello da Coruña no quiosco Alfonso. O catálogo é negro, apaisado, cor vermella, cheo de pegatinas desde os 75 ata tal. Non ten nada que ver. Non ten nada que ver co este doador. Pois é que o 80% das que vin aquí están no catálogo ese. Non o coñeces, sí. Pegatinas, cartéis de todo. Aí había moitas pegatinas. Da ORT, por exemplo, tiña unha carpeta de cando estaba no instituto. Había unha pegata, pareceme redonda, igual era... Eu penso que, sabes que pasa? Daquela, moitas veces os cartéis tamén eran como pegatinas, algúns, en case eran igual. O sea, non ten nada que ver coa exposición aquela, o doador. Non, a ver, o único que fixo na colección de Miguel, xa te digo, foi esa exposición nunha agrupación política na Coruña, que se fixo fai 10 anos. 10 anos, isto anterior. E que nun momento determinado, ele está moi activo en redes, se queredes velo, traballa moitísimo nese aspecto, ten redes en Facebook de coleccionismo político, a Coruña do século XX, non sei, pegatinas políticas, con eses epígrafes é el, vale? É un tipo moi activo, é un tipo no que a súa vida é esta. É unha pena que non este aquí, porque por motivos laborais se tiña que estar, pero bueno. O levo facendo onde fai, xa digo, 40 anos, non? Quero dicir, un material documental moi importante, haberá xente que recolla máis ou menos. Que isto, dende logo, vista a nosa incapacidade de acceso aos arquivos que aínda temos sobre esta etapa, eu creo que é para salientar, non? Visto que, tal como temos a lei de arquivos neste país, tal e como seguimos demorando a resolución sobre o noso pasado dunha maneira oficial, pois as fontes que temos, as poucas que temos, deberíamos valorizalas. Sí, non, pero o único que fixo foi esa colección, e de repente nunha desas redes manda un comentario dicindo se alguén me quere axudar a montar unha exposición, estou disposto, medio de coña. Xa? Pois non sei, pero esta noite mandoche un tuit e mandoche o catálogo do ano da exposición xa de cartéis, pegatas e... Eu penso fora do Concello da Coruña. E dixo o meu compañeiro de despacho, José Manuel Núñez Seixas, e dixen, oye, se entro contrato con este. E aquí empezamos. Ya. E así empezamos. Emilio, para min a túa presentación deste traballo ten un doble valor. Primeiro, o informativo, que me parece maravilloso, pero aparte hai un segundo, que eu penso que o mellor é a apertura dunha nova senda, de que vaya desaparecendo un pouco a soberba intelectual e se acorden de cando en vez algúns intelectuais de recorrer a testemunhas de humildes persoas, pero que teñen tamén esa curiosidade de tipo histórico, etc. Entón, para min, repito, felicitacións, porque me parece un proxecto magnífico, e gustaríame, repito, que houbera continuidade en este tipo de cousas e que esa, repito, soberbia intelectual que se cobilla en algúns departamentos, pois fora desaparecendo. Nada máis. Vale, gracias. Mira, só te vou dar un dato. A primeira exposición que fixemos, esta con este material, que era do Concello da Coruña de finais do 2021, tiñamos que poñerlle un título. E o título é de Miguel, non é meu. A transición a pé de rúa. Non é meu. Concordo, pero concordo con esa idea. É dicir, aquí hai moito material que se sabe oficialmente de moitas celebracións dos propios partidos sobre si mesmos. Pero toda esta xente, xa digo, do movimento ecoloxista, do movimento feminista, das loitas contra a xove, das loitas contra as infraestructuras, de todo tipo de colectivo veciñal, de calquer tipo. Eso non hai... Os partidos políticos o recolleron, pero esa liña de continuidade se perde, porque ninguén recolleu todo este material sobre iso. E iso nos presenta, primeiro, unha democracia moito máis dinámica, moito máis activa, moito máis participativa, non dirixido exclusivamente das élites, para entendernos, pero, por outro lado, tamén nos presenta moitos máis protagonistas da democracia. Unha sociedade moito máis evolucionada democráticamente do que poderíamos pensar. Que non lles ensinaron a ser demócratas, sino que querían ser demócratas o fixeron en pouco tempo, coa rodementos que tiñan.
Eu creo que este material, como moitos outros, nos pode continuar na senda de que, bueno, non temos tampouco por que creernos moitas veces o que se dice dunha maneira moi lineal, non? Senón que todos sabemos que por abaixo, moitas veces, o que sai nas grandes portadas e o que sai nos grandes titulares non é exactamente a realidade, non? E isto sí que, bueno, xa digo, ese título non é meu. É un título que puxo Miguel, que estou plenamente de acordo, de que quería que fora así. A transición a pé de rúa, que a mobilización cidadán, se non está a través desta maneira, ou recollida a través das testemunhas que podan quedar, pérdese. Hola, Emilio. Boa tarde. Mira, eu quixera plantexar ou recabar a túa opinión sobre un asunto que trataches que me pareceu bastante interesante, que é o da idea de Europa como unha reserva non espiritual do Occidente, obviamente. E me gustaría preguntarche dúas cuestións. Ti crees que... Teñoche medo, Fran, conta. Teñoche medo, conta. Ti crees que realmente poderíamos datar o fin da transición coa entrada do Estado español en Europa? E a segunda pregunta, que a mí me ten así un pouco máis preocupado, é se ti crees, ahora que estamos en tempo electoral e que vai haber bastantes eleccións, se ti crees que nas vindeiras eleccións, que é a nivel estatal, unha coalición do Partido Popular e de Vox, malia estar en Europa, poden crear síntomas de andadura cara atrás en moitísimas cuestións. Non te entendí a segunda. Pois si crees que unha coalición PP ou un pacto de goberno entre PP e Vox pode representar ou pode chegar a supoñer un paso cara atrás no que respecta á vida democrática deste país, como está pasando en Castilla y León, por exemplo. Gracias. A ver, as dúas son difíciles. Eu non sei se vou che dar a miña opinión, pero non sei se non xogo nin a futurólogo, nin tal. Vamos a ver, que a fin da transición neste país, é dicir, a fin da transición, máis ben, creo que o que queres preguntar é se a final da ditadura a entrada en Europa. Vimos de onde vimos. E temos 40 anos de ditadura. E temos 40 anos de culturización dunha determinada maneira. Non somos nin franceses, nin portugueses, nin italianos. Cada quen ten o seu pasado. O que sí temos que facer é asumilo. Temos que entendelo e asumilo. Compartilo, pois, evidentemente, o que queira cada quen, pero entendelo e asumilo, e que vimos dunha maneira normalizada. Eu creo que esa é a cuestión. Non sei se... Eu creo que non hai un punto cero, nin hai un punto cero de remate da ditadura, porque, volvo a insistir, vimos de onde vimos, hai moitas cousas que escoitas nos debates, xa digo, nos grandes medios tamén é verdade, pola rúa non escoitas tanto, aínda que cada vez máis che recorda cousas que dices, bueno, eu son historiador, a min isto me soa moitísimo, non? Pero non me soa nesta época. E tamén hai que ter en conta unha cousa, o fascismo nunca ven da mesma maneira. É dicir, a reacción nunca ven da mesma maneira, sempre ven cun grado de modernidade, vale? Por lo tanto, non se vai presentar como tal, pero hai cousas que soan moitísimo. Negacións de determinados elementos clave, negacións de dereitos individuais, o que falábamos da cuestión da inmigración, que falábamos antes. Non o sei, non sei se... E outra cuestión, nesto de poñer un punto cero, un punto remate. De verdade, unha sociedade democrática ten que ter un punto perfecto? Non. Supoño que a democracia se fai día a día. E, polo tanto, haberá momentos de maior reacción, momentos de menor tal. O importante é o método. E se o método segue sendo o debate e o diálogo, que é a esencia da democracia, evidentemente seguiremos sendo demócratas. Se non o é, entón aí empezaremos a virar cara aí, non? Pero o importante é o método, volvo a insistir, non hai ninguna sociedade democrática perfecta. Ninguna, ao contrario. Debe ser visible, debe ser visualizable e expoñer os seus errores da maneira máis libre posible, da maneira máis controlada, exercer os controles posibles, non? Por exemplo, Estados Unidos, non? É dicir, a época Trump puido ser perfectamente unha época que tivera un futuro bastante peor que o que deu, non? E, sin embargo, había unha serie de contrapesos porque se hacían visibles na medida do posible, non? Ben, se foron que se é un poso para atrás, falaba hoxe pola mañán Antonio, falaba hoxe pola mañán Antonio
de que somos sociedades progresistas. E parece que non nos creemos así. Outro día isto citei un par de veces, porque o lín onte, a verdade, non porque me acorde, pero, bueno, hai unha que dice que unha especie de documentación que dice que aproximadamente un 8-9% da sociedade do planeta está baixo gobernos democráticos parlamentarios como o noso, no que consideramos non será perfectible, pero, dende logo, o 92% está dunha maneira peor. Por eso non é a cuestión de reserva ou non, se queredes ser unha abultada, non chamarlle reserva, pero sí é certo que somos unha excepción no contexto do mundo, das persoas, non dos estados, non a nivel de Estado, sino a nivel das persoas que creo que son os referentes últimos de todo tipo de representatividade, non? E as persoas neses países están sometidos a réximes para nada tolerantes e cada vez menos, non? E o camiño que se leva vai por aí. Que unha posible coalición de goberno entre PP e Vox leve un retroceso, depende onde consideres ti que é o retroceso. Pero tamén digo que nunca vai ser, sempre nos vai a dar sorpresas. Vou poñer un exemplo. Ninguén se esperaba que Giorgia Meloni funcionara nestes primeiros meses como empezou a funcionar. Ninguén. Tampouco ninguén se esperaba como funcionaron nos primeiros meses Mussolini cando chegou ao poder, dunha maneira semellante. E despois cambiou. O tempo no goberno lle pertence aos gobernantes. O tempo no goberno lle pertence aos gobernantes. E utilizan, vamos a chamarlle así, utilizan como lles convén. Xa digo, en tempos acelerados, nun mes pode cambiar o goberno de Meloni, por poner un exemplo, nun mes, con 3-4 medidas. Mentras tanto, as defensas fronte a un posible peligro baixanse. Quero dicir, isto é así. Estamos nun réxime, volvo a insistir, en réximes democráticos nos que a visualización dos nosos problemas é a nosa virtude. Non os esquezades. É a nosa virtude, non o noso defecto. Ben, eu, aproveitando que nos quedan un minuto, eu quería facer unha pregunta que en relación con cousas das que falamos pola mañá e que creo que é pertinente en relación ao voso proxecto. Decía Xosé Manuel pola mañá que os historiadores, frente a outros cientistas sociais, cientistas como dirían os portugueses, científicos sociais, non traballan cunha foto fixa, senón coa película, non? Entón, realmente estamos vendo nos últimos anos como a través de, por unha parte, os textos, que as fontes textuais cos que traballamos historiadores, agora coas imaxes a través do estudo dos cartaces, etcétera, etcétera, que non deixan de ser outra representación máis da transición, e todo o que estamos obtendo a través da materialidade grazas aos traballos arqueolóxicos. Existe neste momento algún proxecto ou hai intención de entrecruzar os tres tipos de fontes para ter unha imaxe máis complexa da realidade da transición? Me refiro a... Porque sería o interesante, eso por unha parte. E logo, por outra parte, en relación ao voso proxecto, ademais da parte da digitalización de todo este material, entendo que faredes unha análise de como conta a transición estas imaxes, non? Sí, a ver, empezando polo final. A ver, esta é unha representación da transición, pero da xente mobilizada. Tamén había xente que non se mobilizaba. Claro, isto hai que ter en conta. A totalidade da xente non é. Pero sí é certo que, o que decía antes, decir, salienta aqueles sectores que non estaban visibles, de movilización política, e que en grande parte, ademais, porque me estaba recordando cando estaba lendo a intervención de Miguel, son realmente os movementos sociais, os novos movementos sociais que funcionan hoxe en día. É dicir, o feminismo, o ecoloxismo, son fundamentais. Onde vamos a buscar aí, se non o buscamos dende aí? O pacifismo, dende onde o buscamos, se non o buscamos dende a base? Bueno, eu creo que salientan estas cousas. Non é só o aparello, o parachic das eleccións, con moitos cartos, etcétera, etcétera, que todo o merchandising político, senón, sobre todo, os esquecidos, dos etcétera. Isto é o que pretendemos salientar. Isto é unha historia política moito máis dende a base.
Pretende ser unha historia social e política, pero moito máis dende a base, dende a representatividade máis de abaixo, non? Dende as propias comunidades de veciños, dende as súas propias necesidades, non? Cando falas da cuestión de que os historiadores non facemos a foto fixa, claro que non. Pero os historiadores, para non facer unha foto fixa, dependemos dunha cousa que se chama pluralidade de fontes. Se o acceso aos arquivos segue estando como está, é difícil, é moi difícil. Eu teño experiencias neste sentido, traballando sobre esta temática, para entendernos, como diría eu, moi negativas respecto do que a administración entende como historiadores. Vale? Para moitos somos alguén que ven a agredir e que forma parte de algo que lles ameaza, non? E isto en grande parte pola estrutura política que xeneraron gobernos de dereita especialmente respecto da protección das propias fontes, non? Da visibilidade, etcétera, etcétera, da lei de protección de datos, por exemplo, non? Pero a lei de secretos oficiais segue ano tras ano, o goberno socialista de Zapatero, acordaros de Carme Chacón, estamos aí aínda, non? Sen unha pluralidade de fontes, como queredes que expliquemos a pluralidade da transición? Por eso estas fontes son importantes, porque son poucas, e porque nos aportan un enfoque distinto do que xa temos. Necesitamos máis, necesitamos confianza nos historiadores. Nos que traballamos esta etapa, ao mellor nos que traballáis sobre o patrimonio, ao mellor teñen máis confianza en vos, pero nos que traballamos sobre esta etapa necesitamos máis confianza. Non saben. Bueno, pues nada, vamos a rematar porque ahora sí que nos fomos un pouco de tempo. E vamos a pasar coa mesa política.